Os alumnos da Escola Unitaria da Granxa comezaron o curso cunha aula totalmente renovada grazas aos traballos de mellora e mantemento acometidos pola Brigada Municipal durante este verán. Procedeuse o pintado interior das instalacións e cambio de tarima, así como a renovación da instalación eléctrica, co cambio de luminarias LED e a revisión de baños, fontanería e canalóns. Foi o pintado da aula, foi o que se lle colocou a tarima, revisouse toda a instalación eléctrica, se adaptou a LED, e ao mesmo tempo se revisaron os canelóns, se revisaron tamén o que son a fontanería e os baños, e máis que nada eso, o sea, o que pideu a mestra durante as peticións que tiña, non? Estas non son as únicas actuacións que se levarán a cabo nesta escola, posto que está previsto acometer próximamente a substitución da carpintería exterior e do peche perimetral do recinto. Concretamente, na Granxa se vai a cambiar todo o que son as ventanas das dúas aulas e tamén a porta polo tema do aforro enerxético e tamén se vai a facer unha actuación ao redor do que é o peche perimetral por un importe cerca dos 4.000 euros. Decir que se fan actuacións en todas as unitarias son competencia directa do que é o propio Concello e que en xeral, pois tanto deste remanente que foron 65.000 euros como o que se vai a levar nun vindeiro pleno que son 55.000, pois, como podes ver, é unha inversión importante porque nós estamos apostando polo que é os centros educativos. Estas actuacións supuxeron un investimento de 65.000 euros con cargo remanente de tesourería para arranxos en centros educativos do municipio.